aprender idiomas. Consumir 5 pezas de froita o día. Ensinarlle algo novo meu fillo todos los días. Gústame ir o súper. Soy José Ramón Hermida, más conocido como Moncho en el mundo de la hostelería aquí en Vigo. Regento el restaurante Casa Moncho en la calle Doctor Cadaval, número 24. La semana pasada os hicimos una receta de los calzos y esta semana os vamos a hacer una receta de rape negro que vamos a hacer al ajillo con langostinos en salsa albariño y huevo. ¿Vale? Tenemos el rape, los langostinos, ajo, una guindilla, huevo, albariño y aceite virgen. Cortamos el rape y lo vamos a cortar en tacos. Ponemos la cazuela de barro, puede ser en una parisien o en una sartencita si queréis, para después pasarlo, para pasarlo al plato. Este plato también lleva una cosa que después lo presentaremos con unas patatas panaderas fritas que tenemos que hacer, y cuando rematemos el plato nosotros les pondremos las panaderas. Le echamos el huevo, después de tener la salsa albariño tal, y revolvemos y lo emplatamos en el plato. Picamos el diente de ajo en láminas y echamos la guindilla para que nos dé un toquecillo de alegría en el plato. Bueno, como bien veis, tenemos el rape que ha soltado todo su jugo con el langostino. Nos ha quedado el aceite aquí con un color maravilloso, ¿eh? Y le vamos a aumentar lo que es el albariño. Nosotros ahora tenemos que, lo que tenemos que hacer es ligar esta salsa y veis cómo se ha puesto, o sea, espesita tal. Dejamos reducirlo y acto seguido nosotros le vamos a echar la patata panadera. Y le añadimos unas patatas panadera al plato. Le echamos 2 huevos. Y tratamos de revolver y de juntarlo todo bien ligado. Bajamos el fuego para que no se nos cuaje demasiado,
que sea un plato que se vaya jugoso. Y listo para comer. Bueno, pequeño, pues tenemos aquí, que comer el rape. El rape que aquí siempre le llamamos peixe sapo. Y que este es el peixe sapo, porque... Sí, es el peixe sapo. Que se distingue del negro. Como tú lo habías dicho, el rape negro. Sí. El otro es la juliana. La juliana es un pescado blanco, agua, merma, 90% merma. Y no sabe cómo el rape negro, no claro. Tiene sabor ninguno. Este, ¿no?, es otro de los platos que tienes en tu carta. Este es el plato estrella de toda la vida, que sí, siempre tuvimos aquí en el restaurante. Lleva muchos años conmigo, casi lleva por lo menos unos 30 años. Sí. Y en realidad, por ejemplo, es un rape que a la gente le encanta. La y verdad, está muy bueno. La verdad es que sí. Pues lo iremos a probar. Y claro, ustedes, si quieren, pueden venir a probarlo aquí a Casa Moncho. Muy bien. Bueno. Como veis, como decimos antes, tal, el rape hay que dejarlo jugosito. Sí. Para que vaya jugoso tal. Y tratamos de servir el rape así, sí, con... Hay que dejarlo chocar un poco. Y bueno, y es un rape, es un plato contundente... Y muy agradecido. Y muy saludable. Vamos a brindar muy bien por tu plato, y por ti, y por nuestros espectadores. Que aproveche. Estamos en la víspera de que se celebre esta festa gastronómica da Cachucha, también o Domingo de Piñata, que este año, como saben, demorouse una semana. Estamos con José Manuel Dacal, que concelleiro... A ver si os sei. De empleo, promoción económica y turismo. Sí. ¿Algo sí, me ha de decir fuera? De comercio. De comercio. Uh-huh. Teniente de alcalde, además. Uh-huh. José Manuel, ¿cómo va a ser este año? ¿Qué a 29, no? A 29, sí, edición da Festa da Cachucha, que cada sí, año pues, está indo a más, está cogiendo un potencial tremendo, donde, bueno, pues... todos los restaurantes do Carballiño van a ver petados, ya están claro, petados, está a reserva feita o 100% prácticamente. Entonces, bueno, pues a xente que vaya a comer ese manjar como é a cachucha, sí, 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 pues sí, vai ese, porque dicio, hai un dito que di, de cerdo me gusta hasta el andar, ¿no? Sí. Entonces, además que calquera restaurante dos que participan, ¿no?, que son 20 tantos, me decía. Son 21, máis aqueles que non están anotados, pero que xa teñen as súas reservas feitas claro, de anos anteriores. Sí, sí, sí. Estamos a decir que a cachucha nunca ven soa, quero decir, ven no, un cocido, ben armado. Un cocido ben armado. Sí, sí, sí. E donde oscilan os precios tamén, porque xa sabes, o tema sí, da cachucha tamén, bueno, pois pues, tamén sí, hai dun precio e hai na doutro. Claro. Sí, e os sí, precios sí, oscilan desde os 18 euros hasta os 40, casi 50. Sí, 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 sí. Ademais, este ano o frío invita, non? Sí. A aquecer un pouco. Un cocido, inda sí, que sea no verán, se come. Sí, sí, pero sí, neste tempo máis todavía. Sí, sí, sí. Bueno, o sea, 20 tantos, pero todos participan, todos os restaurantes participan neste acontecemento gastronómico. Pero ademais está o outro acontecemento que é máis lúdico e festivo, uh-huh, que o desfile, bueno, do domingo de Piñata, non? Sí, sí, que temos a partir das 11:30 da mañán, pois temos un desfile máis corto, máis sí, corto, donde comparsas de Amoeiro... É sí, a sesión Bermú. Por decir así, é unha sesión Bermú, sí, donde tamén xa o trayecto distinto, porque partimos da zona do Templo da Veracruz, sí, e veixamos pola calle principal e aí finalizamos, non? Sí. É máis corto. Pero da tarde, sí, o da tarde, a partir das 5 da tarde, pois ese xa é... Xa é un desfile onde vamos, calculo que máis de 1000 personas van a desfilar. Donde pois comparsas, folións,
mestres da Moiro, que son os favoritos. Sí, sí. Veñen de toda Galicia. De toda Galicia, de Pontevedra, son familias de Pontevedra, os da Caña de Marín, un grupo tamén de Pontevedra musical. Bueno, pois eu creo que, xa como ben che digo, preto de 1200 personas van a desfilar. Comparsas me falabas que eran de 20 e tantas. Sí, sí, bueno, e aparte, bueno, xa solamente o que xa che digo, sobre esas 1200 personas que calculo que son as que van a desfilar. Bueno, pois finalizaremos despois ás 7 da tarde, máis ou menos, unha vez finalizado o ese desfile, pois cunha orquesta América, non? Un clásico de Vigo. Como ten que ser un Carballiño, sí, que sí, hai ese vínculo entre o Carballiño pero e Vigo. Pero o percorrido da tarde é moi grande. Sí. O percorrido da tarde sí que xa salimos do Otero Pedrallo, Conde Valleano, toda Julio Rodríguez Soto, prácticamente vamos ao Parque Municipal, e despois xa, pois, volve xuntarse prácticamente o inicio do desfile co final. Tremendo, sí. E a apoteosis do entroido aquí en o Carballiño. Ademais, é o domingo de piñata máis grande de toda Galicia, non? Pois sí, o noso carnaval é un carnaval totalmente distinto que se celebra en Xinzo, en Berín, en Laza, pois, bueno, con todos os respetos, fabulosos, indudablemente, pero non sei, un carnavalero, un carnaval máis brasileiro, se tú queres, máis de festejo. Moi ben, pois moitas gracias. Gracias a vos. Pois como nos decía José Manuel Dacal, cada año más, cada año tiene más fuerza esta fiesta da Cachucha, 29ª edición, de la que les vamos a dar cuenta en este reportaje. O Carballiño pechou con broche de ouro o seu entroido no domingo de piñata. Este ano, demorado unha semana por mor das eleccións, é un tanto pasado por auga. A chuvia non pudo coas comparsas e folións que saíron tímidamente no desfile da mañá, que finalmente foi suspendido, pero completaron despois o máis longo trasecto da tarde, con máis de un milleiro de participantes. A máis do aspecto lúdico da festa, a estrela do día, a que non eclipsaron nin as nubes nin as chuvias, foi, sen dúbida, a cachucha. Principal ingrediente dun copioso xantar que se repetiu nos 21 restaurantes adheridos á festa oficial, pero tamén en outros moitos, que de xeito oficioso renderon culto á cachucha, a parte do porco que máis texturas e sabores acumula. Centos, miles de persoas tiñan reservadas a súa praza nos restaurantes carballiñeses dende semanas atrás, porque, de feito, cando chegou o día da festa, o cartel de completo estaba colgado en todos, sen excepción. As charangas, contratadas polo concello, fixeron un percorrido por todos eles para amenizar aos comensais coa súa música. Xa se sabe, comer con bo ritmo sempre presta máis. Pois, rematada a festa, a gran festa do entroido, que é o domingo de piñata, agora ven o resto do ano. Estamos con Francisco José Fumega, alcalde de O Carballiño. Francisco, este é o primeiro acto, pero O Carballiño ten moitísimas máis... Sí, bueno, arrancamos ahora xa o ciclo festivo, sí. Festivo religioso, cultural, unha vez que remate a festa da Cachucha, que bueno, pois está consolidada xa dun xeito eficaz, con todos os restaurantes participando, con moita afluencia de xente, pois xa entraremos na Semana Santa, que, bueno, hai que agradecer o traballo feito pola cofradía, que conseguiron que unhos actos que prácticamente estaban desaparecidos, pois darlle un realce, que a intervención de bandas de primeiro nivel, bandas de carácter militar, de carácter procesional, e tamén, bueno, pois saetas, todo un espectáculo, sí, cultural, que fai que, bueno, que a Semana Santa no Carballiño xa empeza a ter un nome, e neso están traballando, na declaración de carácter galego, no primeiro, sí, momento, para, bueno, ir pouco a pouco avanzando. Sí. E despois xa entramos no que é o ciclo clásico das festas de verán. Claro, o tema da, volvendo a Semana Santa, e incluso ao tema da festa da Cachucha.
chegar a ese hito que se chegou coa Festa do Polvo, non? Da declaración de interese turístico internacional, eso tamén pode arrastrar para que as outras vayan crecendo en esa... Bueno, isto é un tema de longo recorrido. Sí. Sempre digo que a internacionalidade da Festa do Pulpo, do Polvo, según se queira chamarlle, é un logro colectivo, non é un logro nin desta corporación, nos activamos o procedimento para poderla declarar, pero realmente hai unha historia de 53 anos detrás que empezou pois nunha pandilla de amigos que se juntaron, tuveron a idea de xuntarse no parque a comer pulpo e de aí, pois, ano a ano, pouco a pouco, foise consolidando un evento que hoxe é dos máis importante, ou o máis importante de Galicia do punto de vista da afluencia e de participación. Tamén é verdade que tivemos moita sorte cun produto como o pulpo que prácticamente lle gusta a todo o mundo. Sí. Que non lle gusta o pulpo, ten un problema. Sí, é certo. A verdade é que o Carballiño que ten tamén, a parte de que, bueno, non cabe dúbida que o Concello, non? En ese sentido, foi un gran dinamizador, pero a hostelería respalda, non? Hai unha complicidade coa hostelería en este tipo de actividades, o caso da cachucha, o polvo, todo. Sí, é unha sinerxia, sí. Se hai actividade e hai xente e aflúe xente, pois a hostelería ten mellores resultados económicos e iso permite que abran cada vez máis establecementos. É verdade que hoxe xa o pulpo pois é un elemento esencial na economía do Carballiño, non é só o número importante de familias pulpeiras que se dedican a venta de polvo nas feiras, en eventos, sino xa toda a serie de empresas que se están montadas para catering, para asistir a cantidad de, de as bodas, de actos. As bodas en calquer punto de Galicia bodas, sempre hai un pulpeiro. Oxe, as primeiras comunións casi que adquiren moitas veces un carácter de boda, bueno, reunións de amigos, de empresa, e logo tamén hai toda unha industria de elaboración envasado de pulpo cocido ou vacío que estás exportando a América, a Europa, a numerosos sitios e que está xenerando, bueno, pois un número importante de empregos que compaxinan o pulo industrial que está a ter o Carballiño co pleno absoluto no parque empresarial e a nova construcción do novo polígono que ten máis de un millón de metros, que ten un millón de metros cuadrados. Carai, importante. É importante, é un elemento que nos vai a permitir crear e establecer un área de vida dentro dunha provincia que, por desgracia, bueno, pois temos problemas serios demográficos, de envellecemento e configurar en torno á cidade de Ourense pois un polo importante no Carballiño que permita pois crear unha área, digamos, de carácter urbano que nos vai a posibilitar fixar poboación. Claro, eso é moi importante. Dende o punto de vista turístico, que Carballiño tamén é un gran referente, non? Ao longo de todo o ano, o termalismo pois é un dos elementos. Como se ve este ano? Que perspectivas? Bueno, a perspectiva creo que en xeral xa na provincia pois é positiva. Hai un cambio de tendencia importante de xente que tradicionalmente iba ao sur, estas vagas de calor que hai, fan de a mellora do tempo, no sentido mellora entre comillas, somos ben e outros vai mal, xa sabe, nunca chova a gusto de todos, pero bueno, é verdade que estamos a ter unhos veráns moi bons, setembro, outubro prolonga o gran, e bueno, nos notamos dende logo, e os datos así o confirman, os datos oficiales, que hai un aumento de xente. E ademais, o termalismo tamén desestacionaliza, quero dicir que xente, agora que empezas a... Sí, hai un centro totalmente renovado, como é Partovia, donde, bueno, pois xa non é o termalismo clásico, hai clases de yoga acuático, hai clases de, bueno, de todo tipo, hai cantidad de terapias, e hai un programa tamén posto en marcha pola Diputación e polo Inserso, que nos permite pois ir atraendo xente ao longo de todo o ano. Se eso lle engadimos os factores naturais que ten o concello, un parque dos máis importantes de Galicia do punto de vista municipal, é un parque creado en 1926 que vai a cumplir dentro de 2 anos, 100 anos, e que ten especies que prácticamente non se ven en
outro sitio de Galicia. Sí, sí. E que está pronto a inaugurarse, teño entendido, ese museo fábrica de papel, non? Sí, estamos xa no retoque final e xa digo, non... Que ese tamén será único, único. Bueno, eu creo que é un exemplo de arqueoloxía industrial importante, estamos a falar dunha fábrica de 1835, ña que se vai a recoller o proceso de producción da pasta de papel a partir do trapo. Funcionaba con trapo, vai a ver o sistema de mazos, de como, bueno, a xente vai entender sí. como era o procedimento nun momento en que naceu todo o que é a prensa escrita. Sí, sí, sí. Empezaron os boletins da provincia, a fábrica do Carballiño en concreto, traballaba para o boletín oficial da provincia de Pontevedra. Ah. Por certo, que ademais ese papel que se facía con trapos era moito mellor que o que se fai agora con celulosa, duraba, era eterno. Era eterno, sí. Levaba un tratamento, a parte da elaboración do propio papel, o botaban en grasas animais para sí. que non chupara tinta, e, bueno, son estes que vemos nos libros parroquiais, nos documentos do século XIX, sí. que moitos teñen a marca de augas e miramos, pois, pon, fábrica da lavandeira industria de Galicia. Pois moitísimas gracias, alcalde. Bueno, que este verano, o resto do ano, se xa tan bo como esta festa que acabamos de pasar. Esperemos que sí, e neso estamos a traballar. Pois despois de la cachucha, tenemos la fiesta del pulpo. Eso será dentro de 6 meses, pero desde ahora a ese mes de agosto, estos 6 meses, se puede venir a Carballiño por muchísimas razones. Se puede hacer turismo, senderismo, desde luego, venir a comer una tapa de pulpo, un plato de pulpo, cualquier día del año, a cualquier hora del día. Nos sobran las razones para venir. Nosotros nos despedimos. La semana que viene volveremos, como siempre, con más cosas de comer y alguna que otra de beber. Gracias por estar con nosotros.